12:30. El nuevo claustro de la Universidad de Da Coruña ha revalidado a la profesora Ana Tarrío como valedora universitaria, un puesto que venía ejerciendo ya en los últimos 4 años. Compartimos los próximos minutos de radio con Ana Tarrío, que está aquí ya en nuestros estudios. Ana Tarrío, ¿qué tal? Bo día. Hola, bo día. Por que decidiu continuar neste cargo de valedora universitaria transcurrido este primeiro mandato? Bueno, pois a verdade é que eu pensei con calma despois desa experiencia, bueno, valorando pros, contras, pareceume que era unha oportunidade de poder volver a presentarme, continuar coa labor que viña facendo, mellorar aquelas cousas que creo que aínda teño que mellorar moitas, bueno, é un reto moi interesante. Colleño pensando tamén na responsabilidade que supón ese traballo, o servizo que se fai á universidade e á comunidade universitaria esencialmente, non? En relación con eso que di da responsabilidade, a función da valedora universitaria velar polo respeto dos dereitos e das liberdades de todos os membros da comunidade universitaria. Quero dicir, estamos a falar de algo moi serio, non? Sí, é algo moi serio. Digamos que a figura da valedor universitario está establecida por lei. Todas as universidades teñen que ter esta figura, valedora defensora, según sexa a universidade. Efectivamente, a súa misión é velar polos dereitos e as liberdades de todos os membros da comunidade universitaria, é dicir, estudantado, persoal docente investigador e persoal de administración e servizos. E tamén, bueno, pois tamén pode realizar labores de digamos, queixas de oficio, presentar informes, recomendacións, sempre velando por eso, porque eses dereitos se cumplan, esas libertades, e pola mellora tamén da calidade universitaria, pois en calquera ámbito concreto que sexa necesario analizar. Hai algo que lle preocupe especialmente? Bueno, cada problema que chega é importante. Sobre todo que é importante para a persoa ou as persoas que expoñen ese problema. Entón, bueno, claro que todo é obxectivo, me preocupa todo, non? Nos tempos que corremos, pois que esos dereitos se cumpran, hai temas novos, despois da pandemia, pois surdiron tamén problemáticas complicadas, os temas de saúde mental, que tamén son importantes na universidade, que agora está preocupando moito as defensorías españolas en xeral, e moitos outros temas diferentes que a cada colectivo lle preocupan. Non é o mesmo que lle preocupa ao profesorado, os seus temas laborais, igual que ao persoal de administración e servicio, que os temas do estudantado, non? Son diferentes sempre, pero xa digo, a min preocúpame que cada cousa que chega sexa individual, sexa colectiva, sí. O tema da saúde mental a partir da pandemia. Bueno, eu creo que sempre hai un problema que estivo aí. Quizás agora se está sensibilizando máis a todos os niveis, políticos, universitarios, sociais, pero creo que estivo aí. O que pasa que, pois aí, pola pandemia pode ser que se agudizara algunha cuestión, e creo que hai que tratar, pois xa digo, de forma diferenciada, analizada, é un camiño longo que hai que percorrer tamén nas universidades, non? E no caso da saúde mental, digamos que son cuestións que afectan máis ao estudantado, ao profesorado, o persoal de administración e servizos? A ver, en xeral a todos os colectivos. É verdade que o estudantado, o número de estudantes é moito maior que o número dos outros colectivos, non? E tamén teñen unhas presións, bueno, polos seus estudios. Tamén dentro do estudantado non é o mesmo un estudante de grao que un estudante de doutoramento. O colectivo dos estudantes de doutoramento, pois é un colectivo que, bueno, pois ten moitas presións polo seu tipo de estudos, polas relacións que ten co seu titor, titora. Entón, pois é un colectivo que preocupa en xeral, non? Pero, bueno, é un tema global, digamos, que hai que analizar e que a veces non se trata, bueno, porque se está empezando en moitas universidades, non? Bueno, hai que tratalo especificamente, adecuadamente, non? De onde ven o problema, quen debe tratalo, porque a veces, pois, se mesturamos ese tipo de problemas, pois, pode ser que vaiamos en contra do que se debe facer. É algo que está tratando a Universidade da Coruña? Debería poñer en marcha algún tipo de programa específico ou algo en relación con Bueno, ten isto? programas específicos, si, a Universidade da Coruña, desde que, bueno, precisamente que xurdiron, pois, por peticións, pola pandemia, hai programas, si.
e outras universidades tamén. Pero xa digo, hai que meterse neste tema, que non é o único, pero que quizás agora como se está hablando tanto disto, pois a min tamén me preocupan os casos que chegan e que a veces, xa digo, non son tratados como deberían ser tratados polos órganos que lle corresponden, pois porque tampouco hai excesivos mecanismos, é lóxico, non? Hai que tratalo, xa digo, a nivel quizás tamén estatal. Isto é o que lle preocupa a vostede. Que comunidade universitaria? Cales son as protestas, as queixas que traslada a comunidade universitaria en relación coa súa vida na universidade? Bueno, digamos, son moi variadas. Na páxina web da universidade, da Valedoría Universitaria, están as memorias de todos os anos, non? Entón, aí se pode ver, analizar por temática cales son as que máis preocupan ou as que máis chegan, non? Que a veces non chegan todas, as que máis chegan. Entón, bueno, pois está claro, o estudantado pois preocupalle moito todo o que tema que ten que ver coa docencia, ca súa avaliación, cos servicios que se lle prestan. Ao PDI, bueno, pois todos que ten que ver cos seus temas laborais, non? Tanto no temas de oposicións, prazas, como cada curso, como se fai o seu encargo docente, etcétera. E ao PAS tamén, as posibilidades de promoción, os seus temas laborais. Entón, bueno, a temática é moi variada. Dicíamos antes que vostede leva 4 anos neste cargo de valedora universitaria e que había cuestións, dicía vostede que habería que mellorar nestes 4 anos. Cales son os obxectivos que se marca para este segundo mandato, que non puido facer no primeiro, que quere facer no segundo? Bueno, gustaríame poder resolver todos os casos que chegan, iso é moi difícil. Resolvense un porcentaxe elevado, hai un porcentaxe que, bueno, se dan solucións que a mí ao mellor me gustaría que fosen mellores solucións, pero claro, aquí depende, eu non teño capacidade executiva, eu só podo dialogar, explicarlle á xente cales son as normativas, o que debe cumplirse. Bueno, en ese sentido de divulgar e de explicar, pois sí que me gustaría seguir insistindo. Por outra parte, non é tan complicado, non? Seguir as normativas, cada un que cumpla co seu, bueno, tanto o profesorado coas súas, o que ten que facer, digamos, cara ao estudantado, cada un, bueno, parece que todo está establecido, non? Entón non debería ocurrir algunhas cousas. Nese sentido de divulgar, de tratar de que cada un se poña no posto do outro, cando alguén se queixa, esa é unha labor que creo que teño que facer sempre. Bueno, empatizar, non? Aínda que claramente moitas veces un ten a culpa e outros non, pero bueno, insistir nesa labor, insistir sobre todo nos dereitos do estudantado. Bueno, me preocupan os 3 colectivos, pero está claro que eu vexo o estudantado, lóxicamente non está na mesma posición que están os outros colectivos. Tamén dentro do PDI non é o mismo un escalafón que outro e dentro do PAS tampouco, non? O sea, cada un pois en función do posto que ten. Pero o estudantado sempre é o que máis me preocupa, porque vexo que é un eslabón pois, que débil, non? E que, polo tanto, hai que atender moito os seus problemas, as súas preocupacións, os seus estudos. Non teñen que ser unha carreira de obstáculos. O sea, os estudios son difíciles, en calquera que estudiou sábeo, pero, bueno, pois hai que preocuparse de que estén nas mellores condiciones, de que os seus dereitos se cumpran, e tamén, bueno, pois as súas liberdades, que teñan un paso pola universidade, pois como debe ser. E se quedará no caso do estudantado en ocasións por descoñecemento dos seus propios dereitos, porque digamos que é un colectivo que está máis de paso, non, que outros, ou que pode estar máis de paso que outros na universidade. Efectivamente, iso é claro, é a realidade. Cando un chega ao primeiro dun grao, pois non ten unha noción para nada clara de como funciona a universidade, de como os dereitos que ten, pois as normativas, lóxicamente, hai moitas normativas, non vamos a sabelas todas, non? Entón, efectivamente, a veces, pois deixan pasar cousas ou tal, que bueno, pois terían que reclamar ou terían que demandar ese tipo de dereito, non? E por eso, sí, é un motivo importante o descoñecemento. Pois 4 anos ten por diante Ana Tarrío como valedora de novo da Universidade da Coruña, valedora universitaria, para tratar de resolver ou, cando menos, pois encamiñar algúns destes asuntos que acabamos de poñer enriba da mesa. Gracias por estar aquí connosco nestes estudos. Gracias a vos.